Boas tardes, benvidos á celebración do Día de Galicia en Vigo. En primeiro lugar, disfrutaremos da actuación da Orquesta 430, interpretando Son do Ar. De seguido, discurso da pregoeira Dona Rosa Mallo, coordinadora da Unidade de Patoloxía de Mama da Área Sanitaria de Vigo. A continuación, intervención de don Abel Caballero, alcalde de Vigo. E para rematar, actuación musical da Orquesta 430 interpretando Lela e a continuación o himno de Galicia. Empezamos. Señor alcalde, Corporación Municipal, autoridades, compañeiras e compañeiros, señoras e señores, boas tardes e benvidas e benvidos. É unha gran honra para min que o noso alcalde me convidase a pronunciar este pregón nun día de tanto significado para Galicia. Estou emocionada e moi agradecida. Dedico este pregón ás persoas que están a recibir tratamento contra o cancro e moi especialmente ás mulleres e aos homes que o reciben por un cancro de mama e tamén para as súas familias. Hai moitos anos naceu en Vigo unha nena moi delgada e inqueda, a quen cada vez que ia ao médico a pasaban por os raios X. Ela sentía moita curiosidade e preguntábase como funcionaría aquela máquina máxica que vía dentro das persoas. Esa nena creceu, gustábanlle as ciencias, pero tamén traballar coas persoas. E co apoio da súa nai e do seu pai, decidiu estudar medicina. Especializouse en radioloxía. Casou cun ourensán. Ten unha filla, tamén médica, con esa simbiose vigo-ourense tan común na nosa cidade. En maio de 2010, cando se creou a Unidade de Mama da Área Sanitaria de Vigo, aquela nena tivo a oportunidade de formar parte dela. Esa nena era eu. Hoxe, no Día de Galicia, celebramos a nosa identidade, a nosa lingua, a nosa historia, a nosa cultura. E dentro desta Galicia diversa e rica, quero facer unha mención especial á cidade de Vigo.
Aquí nacen barcos e ideas, vehículos e algoritmos, dende a industria naval á automoción, dende o porto ata a universidade, dende a fábrica ata o laboratorio. Vigo é presente, magnífico presente, pero é, sobre todo, futuro. Porque se algo nos define é o noso talento, a nosa aposta pola I máis D máis I, o compromiso coa ciencia, coa tecnoloxía e o coñecemento que transforma. Ese futuro que construímos tamén ten corazón, ten batas brancas e mans que curan e coidan. E a nosa cidade, cada vez máis dinámica, máis conectada co mundo do progreso, máis comprometida coa saúde e co benestar, apostou pola creación e desenvolvemento dunha unidade de mama pioneira, que co tempo consolidouse como un modelo de referencia no sistema sanitario e dende Vigo. Gracias. Detrás de cada diagnóstico de cancro hai pacientes, hai familias, hai vidas. E detrás de cada paciente temos un equipo multidisciplinar consolidado, formado por distintas categorías profesionais, administrativas, auxiliares, técnicos superiores de distintas especialidades, enfermeiras, radiólogos, patólogos, cirurxiáns, xinecólogas, oncólogas, radioterapeutas, rehabilitadoras, fisioterapeutas, psicooncólogas, psiquiatras, médicos nucleares, persoal de servizos. Un equipo humano cunha gran experiencia, altamente especializado e cun único obxectivo: coidar da saúde das mulleres e dos homes da nosa área sanitaria. Un equipo unido, con anos de traxectoria, que non só sabe facer, senón que sabe escoitar, acompañar e motivar as pacientes a ser parte activa da súa curación. Sabemos o que pesa a incerteza. Sabemos que agardar tamén doe. Por iso, organizamos procesos áxiles coa prioridade sempre de chegar ao diagnóstico canto antes. O noso equipo radiolóxico e de anatomía patolóxica ofrece diagnósticos rápidos e seguros a pacientes con síntomas sospeitosos derivados fundamentalmente polos profesionales da nosa atención primaria. Cada semana reunímonos no comité de mama, revisamos cada paciente con cancro e valoramos de forma individualizada o seu tratamento. Este traballo conxunto non só garante decisións máis acertadas, senón tamén unha atención personalizada, coordinada, respetuosa e de calidade, porque cada corpo require o seu camiño. O noso equipo cirúrxico é experto en cirurxía oncoplástica e na reconstrucción inmediata. O noso equipo de oncoloxía médica é punteiro en investigación, o que permite que moitas pacientes teñan acceso a tratamentos oncolóxicos innovadores de forma precoz, moito antes de que se implanten no sistema sanitario de forma xeralizada. As nosas oncólogas radioterapeutas ofrécenlle ás pacientes moitos dos últimos avances na radioterapia mamaria. Unha vez diagnosticado un cancro de mama, a paciente non fai soa o camiño. Ten unha consulta de enfermería de apoio e acompañamento para ela
e a súa familia. Ten a posibilidade de contar con apoio psicolóxico e psiquiátrico. Somos máis que un servicio hospitalario. Somos un lugar no que fomentamos a prevención e a investigación. Por esta razón, pensamos que unha facultade de medicina en Vigo contribuiría a fortalecer a investigación nos hospitais da nosa cidade. Gracias. Colaboramos coa Asociación de Persoas Afectadas de Cancro de Mama, ADICAN, e coa Asociación Española contra o Cancro, as que escoitamos con humildade, porque as súas propostas, as súas queixas e as súas ideas fannos mellores. Aprendemos todos os días das pacientes. Aprendemos que a valentía non é ausencia de medo, senón esa forza que aparece cando todo treme. Aprendemos a observar mellor, a escoitar de verdade, a falar claro e a calar a tempo. A lembrar que, ás veces, coidar é simplemente estar, acompañar, a entender que un sorriso ou un silencio compartido pode ser tan terapéutico como un tratamento. A Unidade de Patoloxía de Mama da Área Sanitaria de Vigo é unha parte do sistema sanitario público que aposta por ela, que a moderniza e a sitúa ao nivel das mellores de Europa. Sen esa aposta, sen esos investimentos en medios humanos e tecnolóxicos, sen esa visión de futuro, moitas mulleres e homes non terían acceso á atención de calidade que ofrecemos. Falamos da sanidade pública, non perfecta, non sempre rápida, pero é a sanidade que salva vidas, a que todos, administración, profesionais e cidadanía, debemos coidar para poder garantir a toda a poboación o dereito á saúde con equidade, calidade e seguridade. Cando se falo desta unidade, falo de ilusión, falo de persoas, falo de historias, falo de esperanza, falo de como a ilusión dunha nena se converteu na responsabilidade dunha cidade, pero non é o meu mérito, é o mérito da sanidade pública, é o mérito dun equipo inteiro que sabe que cada día conta, que cada muller conta. Hoxe, neste día de Galicia en Vigo, esta unidade de mama que represento con orgullo é a mellor metáfora da mellor sociedade e do progreso de Vigo e de Galicia. E grazas de corazón, por deixarme estar hoxe aquí, por todas as que están, por todas as que o están pasando mal e por todas as que sempre vivirán no corazón desta cidade. Que nunca nos falte a forza de creer que o mellor aínda está por chegar. Viva Vigo! Amén. Viva Galicia! Pregoeira, tenentes de alcalde, subdelegado do Goberno,
delegado do Estado no Consorcio da Zona Franca, fiscal xefe de Vigo, concelleiras, concelleiros, autoridades, Cristina, miñas donas e meus señores. Estamos a vivir os mellores momentos da historia da cidade. Nestes tempos difíciles, Vigo foi quen de erguerse, construir un gran presente e reforzarse cara ao futuro. Vigo mantén un sólido crecimento económico, un sostido aumento do emprego seguramente sin precedentes, con diversificación da economía, con un impulso do benestar social e con unha extraordinaria dimensión de cidade. Vigo ocupa agora o lugar que lle corresponde en España, en Europa e mesmo no mundo. Considerada ata non hai moitos anos antes unha cidade gris e sin atractivo, hasta algúns de Vigo pensaban que a súa cidade carecía de valor. Mais agora temos o gran orgullo de ser de Vigo. Agora, Vigo irradia forza, cor, enerxía, carácter e solidaridade. En plena ebullición da súa modernidade, camiña segura, decidida e renovada. Agora, Vigo séntese Vigo. Hai 2 anos que a nosa acción directa fomos quen de consolidar a industria da automoción, Stellantis, de fortalecer o sector da construción naval, de manter o noso pulso como cidade puxante no ámbito da pesca, o fortalecemento de Consemar e de nos transformar nun destino turístico de referencia mundial. E como nunca, fluíron a Vigo fondos europeos dende o goberno de España. Esta travesía continúa con novos proxectos, como a creación dunha fábrica de semiconductores fotónicos, Spark, a instalación na cidade de Indra, unha gran empresa con tecnoloxías de vanguardia, ou o mantenimento do liderado na industria aeroespacial. Todas as cidades de España queren ser Vigo, porque temos a mellor calidade de vida. Somos a cidade máis limpia de Europa e cando viaxamos o comprobamos. Somos a que mellor fala inglés, máis sostible, gracias a un proceso imparable de humanizacións que no seu día foron ferozmente criticadas por algúns, críticas que agora prefiren esquecer. E cando iniciamos esta travesía deste goberno, hai 18 anos, só unha rúa estaba humanizada. Hoxe, disfrutamos de máis de 1000 rúas e parques e xardíns deseñados para ser vividos pola xente. Nesta modernidade, somos a cidade de Europa que conta con máis medios mecánicos de mobilidade. Movémonos por kilómetros de ramplas, por escaleiras mecánicas ou por ascensores. O halo admirado en todo o mundo. E Vigo estáse a facer verde. Milleiros de árbores plantados en centos e centos de rúas, nos parques forestais, nos montes e nos xardíns urbanos. Porque este Vigo verde é beleza, é medio ambiente, é calidade de vida. É o que a pandemia fixo reclamar, pero nós xa levábamos unha década de camiño. E agora, un novo pexón para a vivenda sin especulación, de alugueiro ou de venda, con novas dotacións e o verde que queremos. Que desaparezcan os especuladores e acudan os promotores serios de vivenda pública e privada.
se estamos unidos, nada é imposible para Vigo. Se estamos a dar solución ao problema das illas de calor e correximos erros históricos como sepultar baixo formigón dunas e praias, en Samil ou no Vao. E emociona a nosa memoria ver xurdir de novo as dunas ou os areais hoxe xa sostibles e que serán disfrutados por xeracións e xeracións de viguesas e vigueses. A auga será a clave do futuro. E xa afrontamos o desafío do ciclo de agua ca construción dunha grande depuradora que permitiu unha ría libre de contaminación e unha nova potabilizadora, a segunda mellor do mundo. E a pesar de oposición de algúns, Vigo será sede do Mundial de Fútbol 2030. Sufrimos unha esperpéntica animaversión para impedir que fósemos sede. Querían deixarnos fora. Instruccións inconfesables, falsas reuniones e unha folla de cálculo que agochaba a animaversión política contra esta cidade. E ante a hostilidade, un novo estadio de Balaídos. E o firme e decidido apoio ao deporte, tan importante na cohesión da cidade e no avance cara á igualdade. Erguemos pabellóns, fixemos campos de fútbol, de rugby, diseñamos estadios. E seguimos pabellóns en Bembrive, Beade, Zamáns, Ofimático e tantos outros lugares. Ou unha piscina completamente renovada en Teis. E apoio á práctica deportiva en tantas e tantas instalacións casi que gratuitas para garantir o principio básico de acceso á práctica do deporte. A identidade cultural de Vigo maniféstase dun xeito vibrante, diverso e cheo de forza. Vigo é unha grande urbe que fabrica e consume cultura. Exposicións de Colmeiro, de Laxeiro, apoio aos novos artistas que se abren camiño na pintura contemporánea, Irene Ceballos na Pinacoteca, a máis notable red de museos municipales de España, 2 orquestas sinfónicas, 9 bandas de música e as 40 corais, máis a Coral Casablanca, funcionan como auténticos espacios culturais de encontro e de socialización e tamén de formación musical da mocedade. Os espectáculos de Vigocultura completan unha programación de expresións artísticas de primeiro nivel. E esta magnífica eclosión cultural podería estar simbolizada polo Museo de Castrelos, ou mesmo o Marco, ou mesmo a Pinacoteca Francisco Fernández del Riego, aquel gran galeguista e vigués, pero seguramente a encarna o Auditorio Mar de Vigo. Auditorio Mar de Vigo que cumpre 15 anos, buque insignia da actividade cultural da cidade, un espacio tan necesario como dinámico. Concertos para conmemorar o centenario da cesión deste pazo, o Pazo Quiñones de León á cidade, e aí ao lado, perto de nós, o mellor auditorio no aire libre do mundo, epicentro dos concentos de cartelos ao máis alto nivel musical seguidos desde toda España. E dentro dun mes, de novo, o Vigo en inglés. Máis dun milleiro de mozas e mozos facendo a súa travesía ao inglés. Son a nosa pacífica armada invencible. E escolas de música, teatro, danza, aetraz, aemao, que constituyen auténticos motores de formación e de impulso do desenvolvemento educativo e cultural.
e a emoción da xente nova recollendo os seus diplomas nas escolas municipales, ou xente máis maior no entusiasmo do fin de curso da EMAO. E ocio. Os campamentos de verán que permiten a conciliación familiar. Samil, Cascovello, Travesas, Vigo Nature, milleiros de nenas e nenos que viven experiencias en lugares icónicos de Vigo. E as bolsas de comedor nos colexios, un apoio para tantas familias, son asumidas polo Concello, pola cidade, en suma, a entaginación de outras institucións. E as melloras nos centros educativos imprescindibles para garantir unha educación pública de calidade e mesmo a propia seguridade da comunidade educativa. E a UNED, que hai unha década que a trouxemos a Vigo. E mesmo a Universidade de Vigo, cuya creación fai 35 anos supuxo un gran logro colectivo. Son tamén compromiso desta cidade ca educación. E non deixaremos de reiterar, pregoeira, que Vigo ten que contar con unha facultade de medicina. Vigo dispón de profesionales altamente cualificados, hospitais dotados de tecnoloxía avanzada e recursos suficientes para albergar a facultade. E connosco a pregoeira, a doutora Rosa Mallo Alonso, coordinadora da Unidade de Mama da área sanitaria de Vigo. Rosa Mallo Alonso, 15 anos ao fronte desa unidade médica, pioneira en Galicia, perto das mulleres, con un inmenso prestixio profesional. A súa atención e acompañamento, así como o seu trato próximo, dedicación e compromiso, xunto co labor do seu equipo altamente cualificado, merece o noso maior recoñecemento. Un honor compartir discurso ca doutora Mallo. Mañá, Vigo, que non é unha cidade adormecida nos brazos do pasado, volverá ao seu labor. A súa actividade de colmea, a seu esforzo vibrante para avanzar no sentido dos países modernos. Decía Emilia Pardo Bazán en 1915, durante unha das súas visitas á nosa cidade. E aquela frase xa non é só prosa poética. Agora, 110 anos despois, é realidade. E conseguimos avanzar, mesmo cando se nos negaron temas fundamentales. Trataron de pechar o noso aeroporto, que na actualidade presenta un volumen de actividade significativo. E outras institucións que din estar dispostas a apoiar a Vigo, rexeitan o apoio aos vós. Desde o Goberno de España, nos anos 2002 e 2014, e tamén dende a Administración Autonómica, deixáronos fora da alta velocidade ferroviaria, obrigándonos a dar unha vergoñenta volta por Santiago. Mas non renunciamos e este ano conseguimos, co actual Goberno, asegurar as datas para a exposición pública do AVE Vigo-Madrid por Cerdedo. E xa conseguimos unha significativa reducción de tempo da viaxe a menos de 4 horas. Certo é que por isto fomos atacados, censurados dende outros lugares, quedando solos na defensa da cidade. Pero gañamos. E aquel silencio vergonzoso de algúns mentre se nos denunciaba, cando o presidente de Castilla e León falaba contra Vigo, aquel silencio permanecerá durante décadas na memoria desta cidade. Non imos a renunciar ao tren de alta velocidade directo a Madrid. É a nosa gran prioridade. E seguiremos ca salida sur ferroviaria para unirnos cos nosos irmáns de Portugal, aínda que o país veciño se atrase significativamente. E máis cando cheguen ao río Miño, nós estaremos esperándoos.
E tamén é irrenunciable a autovía en túnel a Toporriño, unha infraestructura esencial que Vigo leva 40 anos aguardando. As veciñas e veciños afectados defenderémolos nós. Vigo non se vai a frear, maila os intentos políticos de que sigamos sen autovía, sen alta velocidade, e de non ter nos revelado estaríamos sin partido judicial e sin aeroporto. Sin Caixa de Aforros sí que quedamos. A nosa identidade, a de Vigo, está a salvo, fortalecida sin límite. Hoxe somos o Vigo máis forte da historia, o que toda España admira, o que resoa en todas partes. Cada ano, no Nadal, na Festa da Reconquista, nos concertos de Castelos, no Maresquiño ou en Conxemar, Vigo recibe milleiros e milleiros e milleiros de visitantes que chegan desde toda España, desde todo o mundo. E con tantas boas xentes galegas compartimos a nosa forma de entender Galicia, porque somos irmáns, porque somos amigos. Vigo é Galicia e quere fondamente a toda Galicia. E seguiremos neste camiño de unidade en Vigo, porque aprendemos e practicamos como ningunha outra cidade que na nosa unidade está a nosa forza. Sabemos que unidos en torno a Vigo estamos a conseguilo todo. A unidade é a nosa forza e non imos a escoitar no noso regreso a Ítaca de Breogán os cantos de sereas que son o engano dos que non queren recoñecer que co Vigo actual hai unha Galicia distinta, a que Vigo é quen de liderar. E moitas cousas van a suceder, moitas demandas van a engadirse e moitos logros van a sumarse. Ese é o noso destino, a nosa meta e a nosa vida. Viva Vigo! Viva Galicia! Viva España!
Grazas a todos por asistir. Para rematar, poden dirixirse á súa esquerda onde disfrutarán dun agape. Gracias.